Estamos nunha fraga periurbana de Galicia. Estas fragas de abeleiras, carballos e castaños están rodeadas ou misturadas de bosques de eucaliptos e piñeiros. Outra característica distintiva destas fragas é o rumor continuo da actividade urbana, tal como podemos escoitar. Aínda así, paga a pena pasear por elas, e aínda que é difícil, podemos descubrir cousas que pensábamos que eran imposibles de ver tan preto da cidade. Como esta parella de corzos a pleno mediodía.